Amadeus Grill é un novo recuncho onde poderás gozar das mellores carnes á grella. Suculentas especialidades coa calor dun trato cercano e exquisito e do noso forno de leña. Pizzas, peixe, churrasco, polos asados e moito máis. Cunha adega única e singular onde saborear a nosa ampla carta de viños. Agardámoste no Amadeus Grill, o novo recuncho para o bo comer en Chantada. Os usuarios da Asociación ASDEME de Chantada festexaron a chegada do verán e o fin de curso de algunhas das actividades que realizaron ao longo do ano. Por exemplo, a de música e movimento en colaboración coa Escola de Música de Chantada. Fixérono, como sempre, a través dunha orixinal proposta cargada de humor. Unha parodia do programa de televisión Tu cara me suena serviu para que demostraran as súas dotes musicais e rítmicas e os avances do aprendido na interpretación con diferentes instrumentos. Puidemos ver a varios artistas de renome na súa versión chantadina.